Grazas, presidenta. Bo día. Bueno, tamén, en primeiro lugar, queremos saudar as compañeiras da plataforma Stop Velutina que nos acompañan e, ademais, temos que decir que, en realidade, a maior parte das propostas que traemos hoxe son grazas á súa información, á súa persistencia na movilización e na visibilización da loita contra a vespa velutina. Xa están moitas das cuestións ditas, como xa sabemos, esta especie invasora chegou no ano 2012 e hoxe, 5 anos despois, temos prácticamente o 70% do noso territorio colonizado, non? E isto dá ben mostra da situación na que nos atopamos en Galicia, é unha das zonas máis afectadas do conxunto do Estado español. É evidente que non se está a facer o suficiente polas cifras que manexamos, non? E as evidencias están á vista de todas. De feito, nos pensamos que non se está a facer prácticamente nada. Hai unha falta de vontade política que se pode ver exemplificada dunha maneira moi clara na falta dun orzamento específico para combater a vespa velutina. Non vemos que dende o 2012 intentanse só pôr en marcha medidas parciais, falta un plan global de acción que tome en serio esta amenaza, e os apicultores levan moito tempo visibilizando e alertando do grave perigo no que supón esta especie invasora para as colmeas, pero tamén advertindo que este é un problema que nos ocupa o conxunto da sociedade, non únicamente só os apicultores, senón que os danos medioambientais desta especie afectannos a todas as galegas e os galegos. E a situación non admite demora, como digo, os datos son moi preocupantes, a evolución, ademais, é altamente rápida, temos que poñerlle freo xa, e os danos son económicos, medioambientais, ecolóxicos, cada vez son máis graves, e a medida que pasa o tempo vai nos resultar moito máis difícil facerlle frente a esta especie. Tenemos esta iniciativa que a intención de que o Goberno galego se tome este problema como unha prioridade, que se tome este traballo como unha implicación en serio e que realmente se poñan a traballar na coordinación necesaria para loitar contra a vespa velutina. E vou a remarcar, vou a decir algunhas das medidas que nos parecen fundamentais, xa están mencionadas polos outros grupos da oposición, pero recalcar que o que precisamos é un plan integral e non medidas parciais alleas. Non precisamos un espazo onde se coordine e onde se traballe de xeito continuo, coordinado, para loitar contra a vespa velutina, porque na actualidade é un auténtico caos e as respostas son totalmente descoordinadas, parciais e non son suficientes. En primeiro lugar, pensamos que hai que levar a cabo un plan de choque que nos permita o control poboacional, e para este fin precisamos un trampeo masivo que hai que efectuar xa no ano 2018, e hai que facer unha distribución de trampas sistemática, masiva e coordinada. É importante tamén, como xa se comentou, facelo en tempo, non esperar máis alá de xaneiro para ter este plan artellado, e que o trampeo se efectúe entre febreiro, abril, maio, segundo a zona. É certo que o ano pasado a Consellería de Medio Rural repartiu trampas, 10.000 trampas, pero non é suficiente porque, como volvo a incidir, ten que ser masivo e, por suposto, hai que protexer os apiarios, pero tamén hai que protexer as zonas periurbanas para este control poboacional que debe ser o noso fin no medio prazo. E para facilitar este trampeo masivo, pensamos que, ademais de financiar as trampas, débese facer unha campaña de sensibilización para o conxunto da sociedade e prestando especial atención aos centros educativos que pensamos que poden desenvolver unha labor fundamental neste traballo. E, sobre todo, hai que ir un paso máis alá. Hai que colocar as trampas, pero tamén hai que, despois, telas identificadas e facer unhas valoracións posteriores para valorar a eficacia destas trampas, onde se están recollendo máis, e verificar a súa colocación. En segundo lugar, por suposto, tense que investir moitísimo máis en investigación. Na actualidade é ridículo en comparación co que se está a investir dende outras administracións, e, sobre todo, é necesario que a actividade investigadora se unifique. Hai que dotala de fondos públicos, que haxa nestes momentos un único convenio asinado entre as Universidades de Santiago e Vigo co Ministerio de Medio Ambiente é totalmente insuficiente. Precisamos
dispoñer de moitas veces de moitos máis convenios de investigación, e moitas veces se anuncian estes convenios de investigación, pero despois na práctica non se concretan e non se levan a cabo, únicamente sirven para dar determinados titulares en algúns sitios. E a investigación é clave porque hai que coñecer esta especie, como funciona e como se adaptou tamén a esta zona xeográfica. Por outra parte, tamén pensamos que son necesarias axudas para o sector. O plan apícola resulta totalmente insuficiente porque non contempla estas axudas específicas para facer fronte aos danos da praga. E necesitamos abrir esta liña de axudas específicas, por unha parte, para paliar as perdas sufridas, tanto as derivadas das perdas físicas de animais, pero tamén dos gastos derivados da xestión desta praga. E, por último, a Comisión de Seguimento ten que funcionar, e levamos repetindo esta cuestión en numerosas ocasións na Comisión de Medio Rural. A Comisión de Seguimento non se reúne, non funciona e, ademais, non incorpora os sectores que están afectados. É unha reivindicación reiterada. Parece que agora a asumen, alegrámonos e esperamos que en serio se tomen esta necesaria comisión de seguimento, que se reúna con moita máis frecuencia e, sobre todo, que incorpore o sector asociativo apícola, porque nin se sabe que fai, nin se sabe con quen se reúne, nin se sabe absolutamente nada. E todas estas medidas non van a servir de nada se non están dotadas dunha partida orzamentaria, e non entendemos por que se rexeitou a emenda presentada polo noso grupo, xusto moi recentemente, que pedíamos justamente unha cantidade pequena, que obviamente non iba a resolver todo o problema da vespa velutina, pero que era un comezo para un plan de loita contra a vespa velutina nos orzamentos da Consellería de Medio Rural. Se non temos orzamentos, todo vai a quedar en papel mollado. E tamén relacionado coa coordinación necesaria, precisamos socializar moito máis o que se fala e o que se debate nesta comisión de seguimento, pero tamén as aportacións que se trasladan, por exemplo, o grupo de traballo de especies exóticas invasoras e o subgrupo de traballo do avispón asiático, onde está o Ministerio de Agricultura, Pesca, Alimentación e Medio Ambiente e as comunidades autónomas afectadas. Precisamos incorporar este debate de maneira moito máis real ao Parlamento de Galicia e, por eso, parécenos sinceramente que a súa emenda é unha burla. En concreto, refírome ao punto 1 e ao punto 3. No primeiro punto comezan dicindo seguir incidindo en 2018 nas medidas contra a vespa velutina e pasan a enumerar unha serie de accións que se fan en materia de formación, de investigación, de trampeo, etc. E, obviamente, este punto de entender que creen que o que se está facendo é suficiente, que xa se está facendo. Todo o que nos propomos nesta iniciativa que traemos hoxe os tres grupos da oposición xa se está facendo. Os datos están aí. Un punto concreto, investigación, un convenio asinado. En realidade, creen que xa se está investigando na loita contra a vespa velutina. Son datos claramente insuficientes e precisamos que realmente se tomen en serio esta loita e non únicamente para dar titulares. O punto 3 tamén, sinceramente, non nos parece axeitado e xa se comentou, as deputacións e todas as administracións deben traballar nesta coordinación contra a vespa velutina, pero o que se precisa é coordinación. Xa están traballando as deputacións, a veces moito máis que a propia Xunta de Galicia. O único punto que nos parece aceptable, como xa comentei, é o punto 2, aínda que xa tiña que ter estado asumido fai moito tempo, aceptámolo e parecenos, de feito, vamos a solicitar a votación por puntos se vostedes aceptan votar este punto, non? E vou rematando con este tema. Eu pídolles que saian dos titulares, que poñan en marcha realmente medidas eficaces. Se tanto estamos na legislatura do rural, tómense en serio medidas para protexer a xente que traballa, que xera emprego e que sigue dinamizando o noso rural, e non únicamente esas propagandas. A loita contra a vespa velutina non é unha cuestión só dos apicultores e das apicultoras, é unha cuestión que debe ocupar o conxunto da sociedade galega e que non pode seguir pasando moito máis tempo, porque temos que poñer en marcha un plan integral de inmediato. Nada máis e moitas grazas.